Ola, nenos e nenas, hoxe vou vos contar un conto que se titula Quen é ese vecho? De Carmen Queralt. E vis, de lonxe, todos os vechos parecen iguais, pero isto non é así, porque se nos achegamos veremos que hai vechos moi pequenos, sí, moi pequenos. Hai vechos moi pequenos, hai vechos moi pequenos, hai vechos moi pequenos que lle gustan moitos nenos. Eu ben sei que vecho é... E aparte dos vechos moi pequenos, tamén atopamos outros vechos moi simpáticos. Son os vechos de lunares. Sí, de lunares. Hai vechos de lunares. Hai vechos de lunares. Hai vechos de lunares. Están en todos os lugares. Eu ben sei que vecho é... que preciosos os vechos de lunares, con todos esos lunares por todo o corpo. E ademais dos vechos de lunares, hai outros vechos moi distintos. Son os vechos con 1000 rayas. Son moi divertidos. Hai vechos con 1000 rayas. Hai vechos con 1000 rayas. Hai vechos con 1000 rayas. Gústalles moito ir á playa. Eu ben sei que vecho é... Ademais dos vechos con 1000 rayas, hai outros vechos moi graciosos. Son os vechos que a mí me gustan moito, porque son os vechos narigudos. Hai vechos narigudos. Hai vechos narigudos. Hai vechos narigudos que sempre están moi seguros. Eu ben sei que vecho é... Sí, os vechos narigudos. Que bonitos, que graciosos con ese longo nariz. E aparte dos vechos narigudos, hai uns vechos moi interesantes, porque se parecen moito a todos os vechos. Son os vechos larpeiros. Vos seguro que sodes moi larpeiros. Eu tamén. Hai vechos moi larpeiros. Hai vechos moi larpeiros. Hai vechos moi larpeiros. Comen biscoitos enteiros. Eu xa sei que vecho é... Os vechos larpeiros. Seguro que vos sodes todos moi larpeiros, que vos gostan moito os doces. E aparte dos vechos larpeiros, hai outros vechos que tamén son importantes. Son os vechos que sempre andan moi estricados, que sempre levan gravata, que sempre levan sombreiro. Son os vechos elegantes. Os vechos elegantes, sí. Hai vechos elegantes. Hai vechos elegantes. Hai vechos elegantes que se creen moi importantes. Eu ben sei que vecho é... Vechos elegantes. Créense moi importantes. E ademais destes, xa falamos dos vechos de lunares, dos vechos pequenos, dos vechos... Pois tamén hai vechos que son moi parecidos a min. Por que? Porque lles gustan moito os libros, gustanlles moitísimo os libros. E son os vechos sabechóns. Sí, os vechos sabechóns gustanlle moitos libros. Hai vechos sabechóns. Hai vechos sabechóns. Hai vechos sabechóns, sempre saben a lección. Eu ben sei que vecho é... E agora
temos que cantar e falar moi baixinho, porque imos falar cos vellos, os que lle gusta moito sair de noite. E claro, de noite, toda a xente está dormindo. Son os vellos nocturnos. Hai que cantar moi baixinho. Ai, vellos nocturnos. Ai, vellos nocturnos. Shhh. Ai, vellos nocturnos. Que coñece todo o mundo. Eu pensei que vello é. Shhh. Eu pensei que vello é. Os vellos nocturnos. Seguro que pensabades que estes ian ser os vellos máis espectaculares que íamos ver hoxe. Pois non, estades equivocados, porque aínda nos quedan uns vellos que son moi especiais, porque teñen 100 pés, sí, 100 pés e moitos zapatos. Ai, vellos con 100 pés. Ai, vellos con 100 pés. Ai, vellos con 100 pés que teñen moitos zapatos. Eu ben sei que vello é. Eu ben sei que vello é. E tamén hai uns vellos moi interesantes, porque teñen rodas en vez de ter pés. Rodas en vez de pés. ¡Que sorte! Con rodas. E aquí van os vellos con rodas. Ai, vellos que teñen rodas. Ai, vellos que teñen rodas. Ai, vellos que teñen rodas en lugar de ter en pés. Eu ben sei que vello é. Eu ben sei que vello é. E ata aquí todos os vellos. Estou segura de que non me esquezo de ningún. Ou si? A ver, falamos dos vellos de lunares, dos vellos mil rayas, dos vellos que teñen rodas, dos vellos de... que me estou esquecendo dun vello importante, un vello, que digo importante? Importantísimo. Quizáis o vello máis vello de todos os vellos. Un vello... Hai un vello que é máis ou menos deste tamaño, que ten as meixelas coloradas, que ten os ollos brillantes e que se chama, sabedes como se chama? O vello tararí. Hai un vello tararí. Hai un vello tararí. Hai un vello tararí. O vello máis vello de todos. E ese vello es... Espero que vos gustase este conto. Se vos gustou, aplaudide. Created using Powtoon.